Ola, benvidas ao vídeo de presentación de Décimos, o xogo de dados retromedieval. Inspirándonos nos lances que relata Afonso X no seu libro de xogos, no que fala dos xogos de azar que estaban na moda na súa época, fixemos un novo xogo que toma moitos deses elementos, mestúraos con elementos de outros xogos modernos como poidan ser o mus, e permítenos achegar a figura de Afonso X en a época medieval dun xeito moito máis novidoso. O xogo que deseñamos podese xogar perfectamente en persoa, pero nesta época ben podes xogalo desde a casa contra unha máquina no teu navegador. As regras son moi sinxelas, pero en calquera momento podemos acudir para consultaras a este botón de arriba á esquerda. E poderemos aquí entender perfectamente como discorre o xogo. Tamén temos un botón que nos pon música de ambiente medieval. Neste vídeo non o vou activar para que escoitedes mellor a miña voz, pero lle dá un toque interesante. Decimos divídese en tres partes. Na primeira parte, rolamos os dados ata que dá coa combinación que nos gusta. Na segunda, apostamos en base a esa combinación contra os dados da máquina, sempre mantendo os nosos dados en segredo. E na última resolvemos esas apostas para ver quen leva os puntos. ¿Preparadas? Imos aló. Comezamos con 5 dados rolados. Mirade vos que combinación máis puñetera. Por sorte temos dúas oportunidades para volver a rolar todos os que queramos. Por exemplo, vou rolar case todos menos un dos 5. Isto xa é un poquinho mellor, pero ainda non me convence de todo. Así que vou volver a rolar este 5 máis este 2. Vale, fantástico. Agora xa podemos continuar. E que remedio, porque xa non teño máis oportunidades de volver a rolar os dados que queira. Pasamos entón á parte das apostas. Faremos apostas en base a 4 lances. En cada un deles valorase unha cousa diferente. Todos eles están sacados do libro dos xogos de Afonso X. O primeiro chamase maiores e consiste en sumar os 3 dados máis altos que teñamos e apostar en base a que pensamos que temos a combinación máis alta. A propia páxina web xa nos marca cunha liña de puntos os dados que son máis convenientes para que podamos apostar cun poquinho de axuda. Neste caso temos unha combinación moi boa, así que vou apostar 3 puntiños. Os apostas van como en calquera outro xogo, como o mencionado mus ou no póker. Podes apostar, retirarte, subir e velas, que significa que se resolverán ao final. Neste caso, o oponente non quiso ver a nosa aposta, así que levamos un puntiño. O segundo dos lances chamase menores, e é xusto o contrario a maiores. Neste caso, temos que sumar o menos puntos posibles. Aquí non temos unha combinación tan boa, así que vou a pasar a ver que fai o rival. O rival pola conta quere apostar dúas. Bueno, non é moito, así que voulle dar a ver. Notade que en todo momento teño aquí o marcador cos puntos en tempo real para poder apostar sabendo como imos. Neste caso, puden llevar a aposta de dúas porque realmente, bueno, aínda non fixemos moitos puntos e podo arriscar un poquinho máis. O terceiro dos lances é un pouco máis novidoso. Chámase un en dous. Para el tes que ter 3 dados, tanto que dous deles sumados dean a puntuación do outro. Aquí pode ser que un dos xogadores non teña esa combinación, ou que os dous xogadores non o teñan. Se un deles a ten, o lance pasa sen apostas. Se pola contra apenas é un dos xogadores o que non o ten, o outro, o que sí, leva un puntiño. Neste caso ambos a temos, así que tenemos que apostar. Valoramos que a combinación sexa o máis pequena posible, porque para sumar 2 apenas pode ser cun 1 e cun 1, pero para sumar 6 pode ser 4 e 2, 3 e 3, 5 e 1, daquela é moito máis valioso ter unha combinación pequena. Así que vou apostar apenas un a ver que fai o rival. 3, pois voulle dar a ver, e a ver que pasa. Quedan apartadas e resolveremos ao final. E o cuarto dos lances chamase par con as. Lembremos, tiñamos maiores, menores, un en dous e agora o par con as. Para xogar par con as, tes que ter un as, é dicir, un dado que ten un, e outro unha parella. Tamén pode ser que non a teñas ou que ningún dos dous na teñas, como no anterior lance. Neste caso, ambos a temos, así que tocará apostar. No par con as valorase a parella máis alta, así que tendo dous seises, penso que teño bastantes para gañar. Voulle dar a 3 a ver se outro acepta. Pero a máquina é moi lista e non a quixo ver, así que leveime apenas un puntiño pola súa retirada. E agora pasamos á última parte, na que repasamos as apostas que quedaron pendentes e resolvemos a ver quen leva os puntos. Nesta ocasión xa podemos ver os dados que tiño contrario para ver por que gañaron as que gañaron. Neste caso maiores, como vemos, nos tiñamos unha aposta mellor e por iso non a quixeron ver. Se avanzamos para menores, vemos que tiñan unha puntuación realmente boa e por iso leva as dúas que un pouco inconscientemente lle quixen ver. No un en dous, pois tiña el mellor combinación, porque lembremos que eran os números que foron máis pequeniños. Así que levo outros 3. E xa no par con as, que non quixo ver, pois claro que non quixo ver porque a miña combinación era moito mellor que a súa.
Así que así finamos xa, chegamos ao final da primeira ronda, no que vamos 5-2. Pero o decimos remata cando un dos xogadores chega a 30 puntos, así que aínda hai moito que xogar. Tocará meterse na seguinte rolda. Pero o vídeo xa imos parar aquí. Esperamos que vos preste moito, tanto como nos prestou a nos facelo, e que vos axude a ver a época medieval de outro xeito. Graciñas pola vosa atención.